A Xunta de Galicia xa traballa para reparar os danos causados polo lume na comunidade. A conselleira do Medio Rural, Ángeles Vázquez, está a realizar unha rolda de contactos cos alcaldes dos municipios afectados. Hoxe desprazouse ata o concello de Porto do Son, onde a conselleira mantivo unha xuntanza de traballo co rexedor e cos representantes de montes comunais e asociacións de gandeiros e apícolas, para planificar as actuacións urxentes a levar a cabo nas zonas queimadas. A conselleira do Medio Rural, Ángeles Vázquez, achegouse esta mañá ata o Concello de Porto do Son. Ali mantivo unha primeira xuntanza de traballo co alcalde, Luís Soujo, representantes dos montes comunais das zonas que se viron afectadas polos incendios forestais da pasada semana, así como veciños, gandeiros e apicultores. O obxectivo do encontro era analizar os danos rexistrados e comezar o antes posible coas actuacións de rexeneración. Os incendios ahora neste momento está todo controlado, ademais hoxe temos un día con chuvia, ademais unha chuvia moi suaviña que ademais lle axuda moito ao terreno a ir consolidándose. E nada, darlle as gracias á conselleira que este hoxe aquí en Porto do Son dando esta resposta tan rápida. Nos onte pola tarde ás 8 tuvemos unha reunión cas comunidades de montes afectadas, cos gandeiros, cos apicultores, que a sociedade de caza. E, bueno, máis ou menos fixamos un resumen do que sería máis urxente, as medidas máis urxentes que temos que tomar en este momento, que yo vamos a trasladar á conselleira. As medidas urxentes acordadas foron o restablecemento de peches para o gando que está de forma extensiva nos montes da zona, ademais de facilitarlles alimentos. Tamén se velará pola subsistencia das colmeas e arranxar as máis afectadas. Así mesmo, estudarase a posibilidade de axilizar a corta de madeira queimada para poder comezar coa repoboación dos montes e recuperar así a cuberta vexetal o antes posible. A conselleira subliñou que se destinará unha nova liña de axudas para restituir os danos, tanto sufridos polas persoas como polos montes afectados. Unha nova que xa avanzara o presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo. Ditas axudas procederán de fondos da Vicepresidencia, Facenda, Medio Ambiente e da propia Consellería do Medio Rural. O propósito céntrase en arbitrar as respostas que sexan precisas e poñer en marcha medidas futuro. Pois de facer o traballo máis urxente, toca traballar, pero ese traballo ten que ser consensuado co Concello en primeiro lugar, pero tamén cos veciños. E os veciños están representados, moitos deles, a través de asociacións, xa que a cada un deles non podemos chegar, co cal, si ben o presidente da Xunta de Galicia daba a coñecer que por parte de todas as consellerías se habilitaría unha partida orzamentaria destinada pois a paliar todos estes daños de carácter material, daños económicos que se lle puideran producir a xente a nivel particular ou a distintas sociedades. Ahora hai que ver como artellalo, é dicir, hai que ver como quitar a liña de axudas, e eu non quería quitar esta liña de axudas sin antes falar con eles de primeira man, sin estar en unha xuntanza que coordina o Concello, e a partir de aí intentar facer as cousas o mellor posible, pero que non sexan só un parche, senón que sexan de futuro. Esta xuntanza enmárcase na rolda de reunións de traballo previstas pola Consellería do Medio Rural cos concellos afectados polos incendios forestais, para así planificar as actuacións e valorar os danos. Neste senso, o departamento que dirixe Ángeles Vázquez xa está a traballar na planificación dun programa de prevención ante unha posible perda de solo en zonas afectadas por incendios forestais con diversos departamentos autonómicos. Ademais de realizar traballos de mellora de infraestruturas e rede de drenaxe, con limpeza e apertura de cunetas ou limpeza de canos e arquetas, a Consellería ten previsto efectuar actuacións de control de vexetación e accións de mellora dos cursos de auga, así como máis específicas de control de erosión e protección dos solos.